Ponteareas prefire gastar máis de 40.000 euros nunha alfombra e unhas bandeiras para Corpus no canto de mellorar a xestión de residuos. Dende PEC propuxemos a creación dun sistema de puntos limpos móviles nas parroquias, porque creemos nun modelo de xestión de residuos sostible e descentralizado. Este sistema axudaría a recoller restos agrícolas e de xardín, e tamén residuos domésticos que precisan unha xestión diferenciada, facilitando a reciclaxe e reducindo a contaminación. Non estamos inventando nada novo. Grandes cidades como A Coruña, Vigo ou Ourense xa teñen puntos limpos móviles e funcionan moi ben. O goberno local rexeitou a nosa proposta, argumentando que xa cumpren coas normativas europeas e non queren aumentar a inversión, pero a realidade é que logo prefiren gastar 12.000 euros nunha alfombra e 29.000 euros en bandeiras para as festas de Corpus. Este rexeitamento amosa unha falta de visión de futuro e unha negativa a mellorar en materia de residuos. Seguen estancados no século XX. Nós seguiremos loitando por unhas Ponteareas máis sostible e respetuosa co medio ambiente. Comparte este vídeo se tamén consideras que precisamos unha mellora na xestión de residuos.